que é baseado en tarefas, e o traballo por proxectos onde o alumnado colabora, onde as aulas se converten en comunidades de aprendizaxes, e a atención á diversidade é moito máis factible. Principio de equidade sempre baseado na LOE, de acordo? Igualdade de oportunidades para todo o alumnado. Intervencións necesarias, tanto para alumnado que teña necesidades específicas como para alumnado de comunidades lingüísticas distintas. Sabedes, por exemplo, o portfolio do que vai falar Javier despois é unha ferramenta fundamental para poder facer unha boa intervención con alumnado de comunidades lingüísticas distintas. A creación de escola de nais e pais para implicar as familias dentro do contexto escolar. Atención á diversidade lingüística e cultural relacionada con isto que falaba antes de alumnado de comunidades lingüísticas distintas. Actividades abertas no que se refire a distintos niveis de realización. Pois unha mesma actividade podese realizar, como ben sabedes que sodes expertas e expertos en ensino, entón sabedes o que é facer actividades abertas en maior ou menor grau de dificultade. En definitiva, converter as aulas en comunidades de aprendizaxe para atender a diversidade. Traballo conxunto dos docentes e traballo conxunto do alumnado para que aprendan uns dos outros a través da colaboración. Sí. Como integramos proxectos no proxecto lingüístico do centro? Como facemos? Ben, eu creo que debemos atender a dous aspectos fundamentais, ou polo menos hai como dúas pedras angulares a hora de poder integrar proxectos, que son os seguintes. O primeiro, e o que xa mencionei antes ao principio da charla, é a biblioteca. A biblioteca debe de ser o motor, o elemento catalizador. A biblioteca do centro é o elemento a partir do cal vamos a artellar todo o que é o proxecto educativo do centro. A biblioteca, sabedes que está relacionada co plan de lectura, está relacionada tamén co plan TIC, pero tamén está relacionada con todas as actividades complementarias, tanto no que respecta a formación do profesorado, proxectos transnacionais, en clases virtuais con centros de outros países. A biblioteca debe ser un motor. O concepto de biblioteca cambiou totalmente, e a biblioteca do século XXI é o motor, o que é elemento catalizador para desenvolver a literacidade, para desenvolver a competencia plurilingüe e intercultural do alumnado. Dentro do que é a biblioteca, a biblioteca poderíamos definila con todos estes puntos. Creo que son os puntos que fundamentan o que é o concepto de biblioteca de hoxe en día. É un complemento esencial a todo o currículo, en lugar de recursos, como xa sabedes, lugar onde converxe en plan de lectura, plan TIC, actividades complementarias, como vos dicía antes. Lugar onde o alumnado pode buscar información e pode traballar de maneira inter e transdisciplinar, con distintos ritmos de aprendizaxe, e entramos na cuestión da diversidade de antes. Lugar onde é posible artellar programas de aprendizaxes globalizadas, pero non só, sino convertelos en habilidades e coñecementos relevantes. De acordo? Isto é algo que é tradicional nas bibliotecas, levas facendo toda a vida. Pero tamén lugar relacionado co desenvolvemento da literacidade, como vos dicía antes, e, sobre todo, como motor absoluto do desenvolvemento do proceso investigación-acción que implica a elaboración do proxecto lingüístico de centro. De acordo? Mirade, vou vos poñer uns exemplos de uso da biblioteca para que vexades e a importancia que ten a biblioteca a hora de elaborar o proxecto lingüístico do centro. Eu chamaré biblioexemplos para poder relacionar o que é contorno, centro e familia. Pois podemos establecer visitas guiadas. Supoño que isto xa facedes, moitas destas accións xa facedes normalmente, pero é fundamental que as sigamos artellando ou que as botemos andando, caso de que non as artelláramos ainda. Pois visitas guiadas á biblioteca, crear un boletín que pode ser online e que se envíe ás familias
todas as semanas para que vexan cantas actividades podemos facer, que cousas temos programadas na biblioteca no primeiro trimestre, no segundo trimestre, etc. Crear stands temáticos das bibliotecas, dividir as bibliotecas como en recantos cos seus propios stands, o stand de prensa, de cómic, o stand multimedia, a creación de seminarios de lectura para profesorado, para nais e para pais. A lectura, por suposto, pode ser en calquera lingua. Recordade que estamos dentro do enfoque de currículo integrado das linguas. Implicación do alumnado no servizo de préstamo, facer exposicións e facer actividades complementarias como a Semana do Cómic, o Mercado do Libro, obradoiros de poesía, a Semana da Prensa, as Skype Classrooms, que me encanta, que menciono todo o tempo en todas as charlas, porque, aínda que funciona dende hai moi pouco tempo, sabedes o que é Skype, non? Pues Skype agora sacou unha ferramenta educativa para que aulas e centros de todo o mundo se poidan unir para facer traballos conxuntos en rede, non? É facilísimo, de verdade que é facilísimo, simplemente tedes que buscaros, entrares, buscares proxectos que xa haxen e atopades moitísimo. É un profesor de Polonia que está facendo un proxecto en inglés cos seus alumnos e quere un partner en España para poder desenvolver, pois, eu que sei, unha actividade de coñecemento do medio. Entón, sabedes que Skype permite videoconferencia, a biblioteca ou o laboratorio de informática pode ser unha clase transnacional ao uso de fomento de competencia lingüística. Estos son simplemente exemplos para darvos así un pouco de unhas cantas ideas. Ao segundo dos elementos, volvo a insistir novamente, é a formación. Biblioteca e formación. Xa sabedes que temos que artellar un plan de formación no propio centro. É o paso principal. Primeiro nos formamos e despois nos metemos aos proxectos. Que pasa con respecto a todas esas medidas que vos mencionei de administración? Xa sabedes. O profesorado funcionario, normalmente non ten acceso a programas que van máis alá do mero competencial en escolas de idiomas que non titulan nin nada de nada, sabedes? En ese caso sí, pero no resto as integracións fora, o PALE, este tipo de cousas, non hai acceso. Entonces, bueno, hai administracións que estiveron buscando medidas a medio camiño entre o capital público e capital privado, e é do que vos vou falar agora mesmo, para que vexades. E volvo a recurrir, por lo que me toca, vamos a ver esas liñas de actuación, son as liñas de desenvolvemento dun bo plan de formación en centro, pero vou vos mencionar o caso que a mí máis me gusta, polo que me toca, que é o caso de Goberno de Navarra, que é consciente precisamente destes déficits e consciente, ademais, dos déficits na formación, porque a pesar de tantas accións que hai, os programas quedan un pouco como curtos en determinados aspectos. Sabedes que a administración está pedindo que teñamos unha acreditación dun nivel competencial segundo marco, sexamos competentes digitais, iniciemos seccións bilingües, iniciemos centros plurilingües, pero a formación que nos está dando é unha formación un tanto a veces parcelaria, por partes, e non integra todas as cousas, non? E logo por encima temos o problema de un colectivo de profesorado que está facendo exactamente o mesmo, pero por outra banda non ten acceso a programas nos que o profesorado público sí, é dicir, o profesorado de centros concertados e privados está realizando, está participando nestes mesmos programas e, sen embargo, a formación que necesita para poder implementalos non a pode estar recibindo, non? É un pouco, bueno, xa sabedes como son estas cousas. O Goberno de Navarra, consciente disto e dos déficits na formación ofrecida, pois idea, utilizando un antigo colexio nun sitio, nun contorno maravilloso, que o Val de Pantán, que era un antigo colexio de capuchinos, maravilloso, de película, pois resulta que crean un campus enorme de coñecemento. Dentro dese campus de coñecemento, pois está esta maravilla que vai estar agora, na que estou moi orgulloso de traballar, que é Filecaro, que é o Centro de Innovación Lingüística, que será, se todo vai como ten que ir, e segundo as previsións do Goberno de Navarra irá, pois é un centro de alto rendemento en lingua e que quere ser un referente no sur de Europa como outros centros de innovación lingüística noutros. Entón, o que fixeron foi pensar en
cales son as columnas, cal é a columna vertebral, cales son os alicerces para facer formación docente e como artellar capital público e capital privado para poder desenvolver accións formativas, ¿no? Entonces, cales son os 4 puntos clave no que é a formación de CARE? Son estes: metodoloxía, inmersión, acreditación e TIC xuntas, de acordo? Xuntas. Cando temos todas as accións que se están desenvolvendo nas administracións, que pasa? Bueno, pois que temos a veces, pois temos cursos en escolas de idiomas onde temos unha formación concreta en linguas non competencial, logo algo de metodoloxía, logo hai cursos de competencia digital que moitas veces non están relacionados coa cuestión lingüística, e logo se nos pide que temos que ter un nivel de acreditación X, neste momento se sabe que en Galicia é o B2, que nos temos que acreditar para poder ser profesores en centros plurilingües ou seccións bilingües, ¿no? Entón, o que fai LECAM como Goberno de Navarra é deseñar unha estrategia de formación que contempla estes 4 puntos como paso inicial para ir máis alá despois os tempos, ¿no? Metodoloxía, porque necesitamos ser expertos curriculares, como vos dicía antes. Inmersión, onde que se vai facer, como dicíamos antes, que son un centro de alto rendimento con nativos, inmersión absolutamente total, todo en lingua, na lingua estranxeira. Posibilidade de acreditación ao final da formación, para non ter que irte a unha escola de idiomas despois, sino acreditar a túa propia competencia para poder desenvolverlo oficialmente. E logo, formación digital a través de un seguimento con plataformas Moodle posteriores, donde o profesorado vai ter unha tutorización constante e vai a poder aprender a elaborar materiais multimedia e vai poder crear redes partindo desta tutorización online. Este é un primeiro paso na formación que debedes artellar. Son os 4 aspectos básicos como primeiro paso. Unha vez estamos formados con isto, ímonos a unha segunda fase que é esta. Que é o que é importante? Pois é importante, como ves, sabemos, o noso centro xa ten un proxecto lingüístico de centro e un plan de formación, por que non o centro integrar un profesor, 2 profesores nun centro do estranxeiro? Porque sabedes que a Consellería traballou moitísimo con Canadá, integra profesores públicos en Canadá, coñezo, que Constantín e coñecémonos, de mandarlle profesores ao Distrito Educativo de Ottawa, fantásticamente. Se integraban profesores, 1 ou 2 profesores en cada centro educativo no mesmo distrito escolar, e desta maneira que conseguimos os vínculos necesarios entre o noso centro e o centro onde mandamos ese profesor. Este é o segundo paso. Eses vínculos van provocar unha futura creación de redes de cooperación espectacular. Por que? Porque os vínculos van ser para sempre, porque o profesor vai estar integrado 1 mes, 2 meses nun centro, facendo a vida total dese centro, e logo os seus alumnos a volta, e o centro ao que volve, vai ter a posibilidade dun irmandamento en Canadá ou en calquer outro sitio onde vos decidades, non? Pero vai ter unhas posibilidades de irmandamento e de intercambio de alumnos e profesorado para sempre. Increíble. Por iso para mí é o segundo paso. O primeiro paso é nos formamos totalmente nós e despois comezamos a artellar redes e tentamos dotar ou fornecer ao noso centro dun perfil internacional e dun perfil europeo, que é o que moitos centros de Europa son agora mesmo. Pero estas son as liñas, esas 4 liñas primeiras para despois pasar á creación absoluta de redes e esa cooperación que pode durar os anos que queiramos que dure. Remato xa, non vos aburro máis. Entón, só unha pregunta, formulemos unha pregunta final. Un currículo integrado de linguas é unha xanela aberta ao mundo. E entón a pregunta que vos digo, como profesorado implicado como directores e directoras dos centros, a pregunta é se queredes que abramos. Abrimos a xanela, abrimos a ventana, que vos parece? Por suposto, verdad? Bueno, pois con isto, moitísimas grazas, plurilingües como sempre utilizo eu,
E aí tedes esa miña conta de Twitter, se queredes seguirme no Twitter, e as dúas webs, a miña personal que profesional e a de Phil Lecaro. Calquera cousa, se tedes calquera dúbida, podedes dirixirvos a miña web profesional, tedes acceso ao meu correo electrónico, se necesitades calquera tipo de axuda ou calquera dúbida. Moitas grazas, un placer.